Sondes moito valientes. Aguantar o mesmo pregador 2 veces seguidas. Bueno. Persistirei. Bueno, hasta medianoite, ¿no? Como eutico se di en portugués, o que caeu pola xanela, ou como ventana, como di ventana, xanela, como en galego. Ok. Bueno, pois imos a rematar, entón. Fortalecido, obrigado, para un ministerio. Quero insistir en algo, a miña fe, e meu relacionamento con Deus e a súa obra, ten sido marcada pela testemunha das experiencias de outras persoas. Podes poñer a seguinte. Entre outros, meus avós, esta é unha fotografía nas montañas de Ourense, porque é un misionario inglés e viña apoiado polos ingleses e por iso tiña carro, que non era normal nos anos 20 ter un carro en España. Pola súa vida de entrega sacrificada, deixando unha vida confortable na Inglaterra para ir ás aldeas de Galiza e como foi librado miraculosamente varias veces da morte. Historias moi interesantes, impactantes. Iso significaba para min que as historias da Biblia non eran cousas do pasado remoto, mas tamén pela miña vida hoxe. A imaxe da dereita, bueno, hai moitas portadas diferentes deste libro, non sei se o coñecen, foi traducido a máis de 30 idiomas, máis de 10 millóns vendidos, o Contrabandista de Deus, non sei como se di en portugués, você coñece. Quen máis coñece este libro? Bueno, vale a pena lerlo, verdad? Eu creo que sí, é impactante. Para min foi moi importante como adolescente na miña vida espiritual. E recomendo a todos os xovens que o lean. Cheguei a coñecer ao fundador, a él precisamente, o Contrabandista en Inglaterra, nos anos 70. Na seguinte teño outro exemplo máis, outro libro en castellano, esta é unha tamén das portadas, En sus pasos que faría Xesús, tamén coñecen. Son libros bastante coñecidos e para min foron impactantes. Así que se alguén non sabe que ler, ainda que hoxe hai moita oferta, pero eses libros para min son moi recomendables. O renacemento dunha igrexa con impacto na súa cidade. De aí ven esas pulseiras das WWJD, que son as iniciais en inglés de que haría Xesús no teu lugar, non? En esa situación, que faría Xesús? Creo que é unha boa pregunta para afrontar situacións cotidiás. A seguinte. Na igrexa temos tempos difíciles, verdad? E oramos. Dios, non sabemos, lle preguntamos, lle contamos Dios, e ao final Dios, o que fai Dios, o que pode facer, verdad? A foto é dun misionario que xa morreu do país de Gales, pero veu moitas veces a España, e para min foi útil recordar algo que nos contou compartillou en un retiro de anciáns e obreiros. Había un home na súa igrexa que causaba moitos conflictos. E que facer? Que facer con ese home? E ele dice, comecei a orar por ele e a pedir que Deus o abençoara. E sabe o que ocorreu? Morreu. É verdade. O Señor responde. Hai dificultades, oramos, o Señor responde. Na seguinte. Recentemente en Roma, na Conferencia Internacional dos Irmáns sobre misión, falei cun ancián de Alemania, que é a fotografía que temos aí, moi preocupado pola marcha da súa igrexa, con pouca xente, con moitos problemas, e compartillei a nosa experiencia en Coruña, na nosa igrexa, o que fixemos nos últimos anos, e o que fixemos foi aumentar a oración. Temos oración segunda feira,
En quinta-feira temos un grupo de WhatsApp onde pasamos cada semana temas para orar e tamén os anciaos da igrexa nos reunimos na sexta-feira pola noite cas nosas esposas para orar. Podo dicir que vimos o impacto na vida da igrexa. Vimos un impulso na adoración e persoas asumindo novos compromisos. Percebemos tamén que tiñamos que mudar algunhas cousas, mas con temor porque nos últimos anos algunhas igrexas foran divididas por iso, mas grazas á oración, eles poderían ser realizados en paz e con apoio casi total da igrexa. O irmán da Alemania, con quen compartillei esa experiencia nosa, díxome que foi moi útil para él. Importante as testemunhas. O testemunho de súas experiencias, de como Deus fortaleceu a vosé, é importante para fortalecer a outros. Isto que temos aquí no final desta última carta de Paulo, o testimonio del, das súas vivencias, para animar, para fortalecer a Timoteo, que tiña que afrontar por diante un longo ministerio. Podemos pasar a seguinte. En primeiro lugar, temos o revezamento do ministerio. Non estaba moi seguro desta palabra revezamento, relevo, se comprende. O revezamento no ministerio, a necesidade do revezamento. No versículo 6, verso 6, di: porque eu, dice Paulo, xa estou sendo oferecido por aspersao de sacrificio e o tempo da miña partida está próximo. Este é o contexto, a situación de Paulo, porque eu vou partir. E esa é a razón do encargo que consideramos antes. Encárgote, cumpre o teu ministerio porque eu estou para partir. E é interesante como Pablo fala naturalmente da súa morte, que podíamos falar deso, pero vamos a pasar a outra coisa. Achamos difícil recoñecer o tempo para o revezamento. Cando é o tempo? Paulo tiña claro. Hai un momento do relevo. A medida que envellecemos, debemos lembrar que estamos en unha corrida de revezamento. Aquí hai xovens, pero eu me incluí en estes outros xa. Cando somos xovens, vemos iso moito claramente, que cando sean maiores hai que deixar paso, deixar o relevo. Cando estamos máis vellos, aqueles que ven para atrás parecen aínda moito xovens. Moisés, Jesús e Paulo prepararan o revezamento. A maioría dos misionarios eran moitos xovens, de 20 anos, 30 anos, 25 anos, misionarios que viñeron a España por lo menos. Unha medida en algunhas iglesias que se veu útil foi establecer unha idade para deixar a responsabilidade non o servicio, pero sí a responsabilidade, por exemplo, nos 70 anos. Entao sendo flexíveis, de acordo con as circunstancias da igrexa. Pode ser renovado de ano para ano. A partir de certa idade nos tornamos inmobilistas. As persoas máis vellas non ven a necesidade de pintar a casa ou non queren mudar a mobilia, é verdad? E sen mudar a doutrina, as formas precisan se adaptar aos tempos. E os idosos non deben ser un obstáculo. Pasamos á seguinte. Paulo pasando a comisión apoiado pelo exemplo, pelo seu exemplo. O que ele fez, Paulo, observe as expresións no verso 7. En pasado, combatí, acabei, guardei o que ele fez. E está a dizer a Timoteo, con tres metáforas da vida cristiá. Como un soldado, a vida cristiá é unha luta, estou en luta, pero pola boa batalla, porque podemos estar en luta por batallas que non son as correctas. Vou ler unha pequena historia curiosa, graciosa. Un cao de casa comenzou a perseguir un cervo, mas unha raposa cruzou o seu camiño e comezou a perseguir a raposa. Despois un tempo un coello cruzou o seu camiño e comezou a perseguir o coello. Un rato cruzou o seu camiño e o cao perseguiu o rato
até este a enxir un buraco. O cao que comenzou súa casa no camiño de un magnífico cervo acabou ollando para un pozo de ratos. Nós tamén nos distraímos facilmente, é moito fácil comenzar ben e depois correr atrás de cousas que cruzan o noso camiño. Paulo dixe a Timoteo que se concentrar no propósito da súa vida e ministerio. Ser soldado significa disciplina, traballo en equipe, ser claro sobre o verdadeiro inimigo, quen é o inimigo, e por que coisas vale a pena lutar. Para o suceso, a fama, unha posición, diñeiro, para viaxens, pois os crentes viaxan moito, está ben? Ou para a santidade, para facer a vontade de Deus e para a salvación de outros. Lute contra o conforto, contra o desánimo, a amargura, a queixa. Hai que lutar contra estas coisas. Como un atleta, outra ilustración, asemellando a vida a unha carreira. Hoxe vivimos con presa, verdad? Como nunca antes na historia, mas na dirección certa ou para un obxectivo errado. Aconteceu. Nunha carreira de verdad ocorreu algo increíble. O que iba á fronte errou nun cruce de camiños, tomou o camiño equivocado e todos foron tras el. Increíble. Pode pasar. Cumpre o teu ministerio. Ser atleta significa privación de coisas lícitas. Non está, a cuestión non é se é lícito ou non. A cuestión é cousas lícitas que temos que privarnos para servir a Deus. Hai que cumprir as regras do xogo. E temos unha boa noticia. Tendo en vista o exemplo de Paulo, non importa como você comenzou. E quero que tome nota, por se acaso hai algún caso aquí. Non importa como você comenzou a carreira. A cuestión é como você vai terminar a corrida. Como você vai terminar a súa corrida. Na nosa igrexa, un irmão que pasou 40 anos afastado da igrexa. Agora quere recuperar todo ese tempo, xa é maior. El ven comigo a todos os puntos de misión, non perde un culto, sempre en todas as reunións da igrexa está presente, colabora co servicio social, no coral, no grupo de teatro, quere recuperar 40 anos perdidos. Somos administradores, é a terceira figura, un administrador encarregado de un valioso depósito, a fe. Non é sobre religión ou tradicións, mas sobre a fe de unha vez por todas foi dada aos santos, como di Judas no capítulo 3. É un tesoro para guardar porque está sempre sob ataque desde o principio pela serpente do Edén. Nota este verso 7. O que Pablo fez, combatí o bon combate, acabei a carreira, guardei a fe. Por que você quer ser lembrado cando a súa vida terminar? Por que quer ser lembrado? O que gostaría você que eles dixesen sobre você en cuanto você está no caixao? Se di así, caixao? Sabe o que o mellor gostaría? Oye, olla, iso se move. ¿Verdad? Eso gostaría, que se move, que está vivo aínda. Que é o que você quer ser lembrado. O que Pablo espera, versículo 8, creo que teño na seguinte. Sí. Desde agora a cora de xustiza me está guardada, a cual o Señor xusto xuiz me dará naquele día, e non somente a mí, mas tamén a todos os que amaren a súa vinda. A esperanza é o motor da vida. Se non há esperanza é o motor da vida. O foco determina a dirección. Para quen iso non aconteceu? Você está dirixindo, ve un burato na estrada, olla para ele pensando pasalo, paso pola dereita, pola esquerda e mete a roda no burato. ¿Verdad? Onde poñemos a mirada, que é importante. Onde pon a ollada. Paulo está focado en unha coroa. A seguinte podemos poñer. No Novo Testamento, polo menos, fala de 5 coroas. De 5 coroas. Tedes aí a lista, os textos.
Aquí menciona a coroa de xustiza. As coroas para os romanos, que é o contexto no que está a escribir Paulo, e para os gregos, era diferente das diademas dos reis. Eran símbolos de vitoria, de recompensa, unha recompensa o que correra ben. Así lemos en Apocalipse 4, creo que teño o texto, versos 10 e 11, sí, dos 24 anciaos que representan ao povo de Deus, son representantes do povo de Deus, que levaran as súas coroas aos pés do Señor dicendo, digno es, Señor, de receber gloria e honra e poder. Cual é o propósito das coroas? Promete o Señor coroas, mas cal é o propósito das coroas? Para mostrarse diante de Deus. Os 24 anciaos receberan coroas por súa fidelidade. E primeiro os ten na cabeza, cando lemos o relato, mas seu propósito é ofrecerlos ao Señor. Porque tudo o que fixemos ou realizamos é grazas ao Señor. Caso contrario de non facer iso, sería o pecado de roubar a gloria de Deus. Non recoñecer que todo o que posso facer é grazas a Deus. Mas isto implica que aqueles que non serviran a Deus, aqueles que non teñen servido a Deus na súa vida, non terán coroas para ofrecer ao Señor. Eles se presentarán cas mãos vacías. Iso será unha tremenda vergoña. Presentarse diante de Deus cas mãos vacías. Podemos pasar a seguinte. Cal é a coroa de xustiza? Pódese referir á xustiza que é imputada a todo crente, en tanto o contexto parece indicar unha recompensa pelo servicio fiel, para persoas que levaran unha vida justa, unha coroa que fa xustiza ao que non recebemos neste mundo. E este mundo a veces é moi injusto. Podemos ser descoraxados por non vermos fruto, ou non ver resposta ao servizo, ou pelo servicio que ninguén ve. Podemos ter ciúmes ou sentir invexa de outras persoas que reciben aplausos, mas o Señor ve. O Señor ve seu sacrificio, súa rendición, súa insomnia, pelo amor a Ele, aos irmáns, e pela salvación dos perdidos. Non é en vao. Quais son as súas expectativas no servizo cristián? O aplauso dos homens? De iso depende a frustración, a falla ou a persistencia. Cal é o obxectivo? A coroa de xusticia é unha coroa para todos os que aman a súa vinda. Non só o grande apóstolo pode esperar, entón, por esa coroa. Timoteo tamén pode recibirlo. E você tamén pode recibirlo. Todos os que aman a vinda do Señor. Mas o que significa amar a vinda do Señor? O que acontece na súa casa cando você está ansioso para a chegada de alguén especial? Que acontece? Todo preparado e ansioso para a súa chegada. E así como estamos nós a pensar da vinda do Señor. Irmão ou irmá, a vinda do Señor para você é amada ou é temida? E se o Señor viese agora? Bueno, un bo sitio aquí, verdad? Marchar de aquí para o ceo. Você estaría preparado? Você podería dizer, como Paulo, que cumpriu seu ministerio? Tal vez você precisa solicitar unha prórroga. Ai, Señor, espera un pouquiño, un pouco máis. Preguntei antes se ninguén, bueno, quen preguntei non coñece, pero é un portugués. José María Márquez Correa. Alguén coñece? Creo que de Vilanova de Gaia, pero leva en España desde os anos 70, por lo menos. Bueno, pois, cando éramos adolescentes no campamento alá en Castiñeiras, que facían meus pais, un día íbamos camiñando, íbamos falando desto, de amar a segunda vinda. El dice, sí, eu anseo por a súa vinda, mais peso para casar antes.
E casou. O ollar para a vinda de Cristo é unha motivación poderosa para ser fiel a cumprir o ministerio. Vamos ao seguinte. Entón, Paulo pasa a comisión pregando e motivando co exemplo do que el fez e do que ele espera. Está motivando a Timoteo. Non podemos dar o que non temos. Non podemos reproducir o que non somos. Non temos autoridade para pedir aos outros o que non fixemos. Paulo, como seu exemplo, está fortalecendo Timoteo para cumplir seu ministerio. Pues a seguinte, un escritor americano e motivador famoso dice: "Você pode ensinar ás persoas o que você sabe, mas você reproduz o que você é." Importante. En segundo lugar, avanzamos a seguinte, obrigado. O aspecto humano, nos versos finais deste capítulo, do 9 ao 18, vemos un aspecto humano tamén do ministro, do servo de Deus. Un tremendo tema, a solidão do ministro. No verso 11, di Paulo: "Só Lucas está comigo", o seu médico, só Lucas. Há abandonos, hai compañeiros que abandonan. Verso 10, Demas me desamparou amando o presente século e foi para Tesalónica. Probablemente este é un soldado desertor do equipo, do exército, é un soldado desertor. É posible que non abandonase a fe, simplemente renunciou ao ministerio e foi para casa, a un sitio máis cómodo e menos comprometido. Verso 16, ninguén me asistiu na miña primeira defensa, antes todos me desampararan. Probablemente significa que non tiña un abogado para as cuestións legais. No entanto, interesante, ele viu a adversidade como unha oportunidade. A adversidade é unha oportunidade. Verso 17 di: "Mas o Señor asistiume e fortaleceume para que por min fose cumprida a pregación e todos os xentíos o ouvisen, frente ás máximas autoridades do Imperio Romano." Así, eu vi o lado positivo daqueles que me atacaran, e falo de min. Eles me fixeran tomar máis cuidado como que eu digo e faço. Eu vin o lado positivo. Temos que buscar sempre, hai propósito, todo o que Deus permite na nosa vida. A seguinte, outros partiran para o ministerio, por eso Paulo está solo. Crescente é un soldado normal. Por que chamo soldado normal? Porque ninguén sabe máis del. Non sabemos máis del. Era un soldado cristián máis normal. E así existen moitos. Persoas que na sombra foron chaves na obra de Deus. Pensa na mãe dos famosos irmãos Wesley. Probablemente eles chegaron ao que foron gracias a súa mãe. Tito, un oficial destacado. Distinto. Aquí dice distinto. Nos decimos destacado, distinto. Tamén se entende, se comprende. E Tíquico, o coronel Batman, este enviado a misións peligrosas, foi enviado con Onésimo, que tiña que reconciliarse co seu jefe e non fora ser que escapara polo camiño, dice: "Vai Batman contigo." Seguinte. Outros tamén deixaron a Paulo debido a outras circunstancias. Erasto, no verso 20, por doenza, e iso tamén acontece. A soedade. Cando você chegare a ancián da igrexa e a obreiro, experimentamos moita soedade. Mesmo en cualquier ministerio ocorre o mesmo tamén. Há momentos en que nos vemos sosiños. Siguiente, como você enfrenta iso? Como enfrentamos a soedade? Pois ligue para outros parceiros da milicia. Versos 9 e 21. Timoteo, procura vir ter comigo depresa, procura vir antes do inverno. Verso 11. Marcos, toma a Marcos e tráselo contigo, porque me é moito útil para o ministerio. E que interesante. Pero Pablo non está para morrer, sí? Mas está pensando no ministerio. Non guarda rencor polos que abandonaron. Non guardou rencor. Como Xesús pide que sean perdoados no verso 16. A seguinte, tamén hai inimigos do ministerio. Non somente a veces ves a soedade, que ninguén axuda, déixame solo,
Agora, cando termina os acampamentos, hai que recoller todo isto. A mellor, alguén vese só e dice, onde está a xente? Tamén hai inimigos. Menciona Alexandre no verso 14, este é un soldado inimigo. Esta figura militar, o latoeiro causoume moitos males. Que maneira de ficar rexistrado na historia, verdad? Que o teu nome quedase en un libro tan importante que todo o mundo está a ler deste Alexandre. Imagínate, non sei, se é creente de verdad, ímolo coñecer no ceo. Dice, oxe, mira este, o que Paulo escribeu del. Bueno, que estará escrito de nós no libro de Deus. O ministerio ás veces desperta ciúmes e envexa. Aqueles que critican sao xeralmente aqueles que non facen nada. Un irmão na nosa igrexa veu até min frecuentemente apuntando os erros no boletín da igrexa. Entendes? O boletín semanal da igrexa. Sempre, está mal. E sabe como acabou a cousa? Pois acabou cando eu dise a ele que pasaría para ele para revisar antes da publicación. E non quiso. Tamén está a boca do leao. Verso 17. O príncipe, este é o jefe inimigo. Toda oposición, no fundo, ven da boca do leao. Importante entender isto. Precisamos aprender a ver por trás das persoas que nos feren, como Xesús con Pedro, cando lle daba ese mal consello e dixo, apártate de mí, Satanás. Xesús estaba a ver detrás das palabras de Pedro. E precisamente entender que o servizo a Deus entra en guerra espiritual. Si que você quere servir a Deus, en calquer cousa, en calquer lugar, de calquer xeito, maneira que sea, vai ter problemas, vai ter enemigos espirituais. O que facemos con eles? Que facemos co enemigo? Bueno, diferente do caso dos que abandonaran a Paulo, di o verso 16 que non lles fora imputado. Porque estes inimigos pois facen dano con maldade e a diferencia dos outros que di que non lles fora imputado, en este caso, verso 14, di o Señor lle pague segundo as súas obras. Alguén che faz problemas, mal, dano, alguén se fai sentirte ferido, entregue o asunto ao Señor. Entregue o asunto ao Señor. Porque non somos chamados a vengar. Eso fez Xesús. Por eso o verso 15 di Pablo a Timoteo, tú guárdate tamén dele porque resistiu moito as nosas palabras. Non entrar en discusión con eles. Os que non queren saber a verdade. Eles só queren te casar. Pois non, afástate deles. Non entrar no pano. Dice así tamén aquí, en España se di eso, pero é das touradas. Cando ven a investir o touro, o pano. Pois non entres, cando te poñen o pano, non entrar ao pano. Eso é o que decimos alá. E o Señor estará encargado de liberarte da boca do leao, di o verso 17. A seguinte temos as necesidades. Cales son as necesidades do ministro? O ministro ten necesidades humanas. Precisamos compañía. Antes xa mencionamos, dice a Timoteo, procura vir, ter conmigo depresa, procura vir antes do inverno, toma Marcos, tráxeo contigo, porque é moito útil para o ministerio. Interesante ese cambio tamén de relación con Marcos. Entón vemos o Señor sempre usou este principio da compañía. Enviou aos discípulos de 2 en 2. Pablo sempre viaxou con colegas. Nos precisamos traballo en equipo. Traballo en equipo. A igrexa e as igrexas deben ser coordenadas como un só corpo. Paulo exerce, non como papa, mas como coordenador. Se comprende coordenador? Sí. Nesta pasaxe, el dis a Timoteo para vir, para traer Marcos, enviou a Tíquico a Éfeso, deixou a Trófimo en Mileto. Pablo está coordinando a obra, sin facerse o papa, mas está a coordinar. Un problema serio das nosas asambleas dos irmãos
e a independencia, dende o meu punto de vista. O ministro ten necesidades físicas tamén. Paulo precisa abrigo, porque fai frío. Verso 13. Bueno, algúns usaron este texto para decir que estaban pidindo o uniforme para a Eucaristía, que quería facer unha Eucaristía e como precisaba o uniforme pediu eso. Non é eso o que di o texto. Pero hai momentos de necesidade tamén, necesidades físicas, materiais, como está indo en Portugal o Fundo Misionario. Vai ben, hai recursos suficientes para os obreiros, hai necesidades físicas. E tamén necesidades espirituais, mentais ou emocionais, verso 13. Paulo pide os libros. Os libros probablemente son os non canónicos. Non sei, seus propios escritos, outros libros, e os pergaminos son as escrituras. E pregunto, o que Paulo está facendo sen a súa Biblia? Que fai o Paulo sin Biblia? Probablemente foi preso na rúa, na calle, non lle permitiron ir a buscar as súas cousas, nin o abrigo, nin os libros. Pero tamén interesante, se Paulo está para morrer, se Paulo era o predicador, se Paulo escribiu todo eso, para que quere ahora os libros que vai morrer? Para que precisa da palabra de Deus? Porque é o alimento da alma, é imprescindible. Na seguinte temos o socorro do ministro, nos versículos 17 e 18, en esta situación, como o Señor proviu o socorro, como o Señor asistiume e fortaleceume para poder cumprir co obxectivo da pregación, e como lle librou do leao. O Señor, o en español, na Biblia en español, di, o Señor estivo conmigo. Uns abandonaron, outros inimigos, mas o Señor estivo conmigo. Que importante ser conscientes da presencia do Señor nas nosas vidas, a presencia do Señor. É unha promesa, Mateus 28, termina falando diso o Señor. O Salmo 27, porque cando meu pai e miña mãe me desampararen, o Señor me recollerá. E David sabía moi ben o que era andar escapado polo monte, só, con inimigos e moitos problemas. E aínda que un exército me cercase, o meu corazón non temería. A presencia do Señor foi sempre o conforto dos crentes perseguidos ou en dificultades. No noso himnario, estuve a buscar en portugués, non encontrei, pero no himnario de toda a vida antigo das nosas iglesias hai un himno favorito dos tempos da persecución dos crentes. Eu coñecín persoas que pasaron por iso. Cristo está conmigo, non teño temor. Non tengo temor. Non sei se coñecen aquí esa canción. Moisés, dice Hebreos 11, ficou firme como vendo o invisible. Temos que pôr as gafas da fe para ver o que non se ve, pero é real, tan real como o que se ve. A presenza do Todopoderoso. Noso problema é estar ciente da súa presencia. Deus está conosco. A forza do Señor cando somos fracos. Como xa había escrito Paulo aos Corintios, en 2 Corintios 12, na fraqueza é o momento de Deus. É a miña experiencia tamén. E teño dicho na miña igrexa, cando mellor predico é cando estou en máis dificultade, en máis tensións. É o poder de Deus que se manifiesta nas nosas debilidades. O Señor non permitiu que o leao impedise a Paulo cumprir o seu ministerio. E precisamente por iso Paulo está confiando tamén a Timoteo que pregue a palabra a pesar das dificultades. Non fala de resultados, oye ben, mira ben a palabra, non fala de resultados. Non di Paulo que todos se convertisen pola predicación. Di todos, verso 17, todos os xentíos ouvisen. Así que fortalecido para enfrentar o futuro con confianza. Este é o obxectivo de Paulo, fortalecer a Timoteo.
para o futuro con confianza. Experiencias pasadas prepárannos para cousas que están por vir e para encoraxar a outros. 2 Corintios capítulo 1. As experiencias son para encoraxar a outros. Ele conclúe recoñecendo que todas as bendicións, todos os sucesos son as probas pasadas, son gracias a Deus e non a calquer mérito da súa parte para a gloria de Deus. Terminamos con un punto final, uns minutos máis. Nestes versos finales tamén temos como un apéndice, como un añadido a esta carta. E vemos aquí o amor de Paulo aos irmáns. Posiblemente son as últimas palabras de Paulo en todo o Novo Testamento. Probablemente esa nota final que Paulo solía poñer nas cartas, escrito a man, para dar autoridade. Esta é auténtica, esta carta. Probablemente este trozo, porque xa antes dixo amén, parece que rematou a carta, e agora hai un añadido, un apéndice, un adicionado, e parece que probablemente foi o que ele escribiu na súa man. E que temos en este final? Pois Paulo está pensando en personalidades, pensando en algunhas persoas importantes como Priscila e Aquila, pensando en outras persoas. Está para morrer, está pensando en outros, como Xesús na cruz. As 3 primeiras palabras que pronunciou Xesús foron pensando sempre en terceiras persoas. Você sabe o nome daqueles en súa igrexa e o que eles facen? Estamos pensando nos demais? Ou non nos importamos como aqueles que están isolados? Hai asuntos humanos tamén en este final da carta. O irmão, o compañeiro doente, Trófimo, as necesidades da vinda de Timoteo antes do inverno, porque se non viña antes non podía navegar e teria que pasar moitos meses para poder chegar lá. Non somos alleos, os crentes non somos alleos ao humano. Temos un tesouro máis en vasos de barro. Non tanto, Deus usa. Temos asuntos divinos. O verso 22, o Señor Xesús Cristo sexa como teu espírito, a graxa sea convosco tamén. Cal podía ser a mellor palabra final de Paulo para Timoteo? Se non coñeceras o texto, e tuéramos tempo, e cada un papel e un bolígrafo, podías escrever que cales serían as últimas palabras que dedicarías ti a un discípulo. Que sería a última cousa que você diría a un discípulo que deixa a frente dun ministerio? Paulo parte, máis Timoteo fica co Señor, o xefe, o director, o Mesías Salvador, o Deus connosco. E a última palabra final é confiar na graza de Deus. Confiar na graza de Deus. Foi a mesma despedida de Paulo aos anciaos de Éfeso. Aquela praia os encomendou a graza de Deus. Porque un ministerio sen graza termina en desgraza. Comprende? Un ministerio sen graza termina en desgraza. A graza é un presente de Deus e isto faz você cair na graza de outros sen estar ciente diso. E você se pregunta por que você cair na graza? A mí, eu pasei por eses momentos de unha persoa que caes en graza. Por qué? Pois agora entendo que é o Señor que nos fai caer en graza. Coñecedes un himno antigo que di maravillosa graza, graza que é tudo suficiente, que pode cubrir todos os nosos pecados. Podes pasar a última. Esta deixei en castellano, en español, para que aprendades español. Non, foi un descuido. A graza de Deus que cubre todos os nosos pecados, o celebramos, mas tamén cubre todas as nosas necesidades. Pedro fala interesante na súa carta da multiforme graza de Deus. Aquí outra vez as traducións da Biblia pois xogan
pero no grego é moi interesante que usa unha palabra dúas veces, Pedro. Está no capítulo 1, versículo 6 e tamén no capítulo 4, versículo 10. No capítulo 4 fala da multiforme graza de Deus, ou a diversa graza de Deus. E no outro fala dos diversos testes ou problemas, aflicións. E se xuntamos os dous versos, se pos un en cada mão, e temos aquí nesta mão os testes, as dificultades, os problemas da nosa vida como crentes. E na outra man temos a graza de Deus, o que está Pedro a decir desta graza suficiente que é xusto o necesario para cubrir cada necesidade. Con esta mão cubre perfectamente cada parte da man das nosas necesidades. E Paulo termina desta maneira a súa carta. Pode você poñer a súa mão encima da outra, poñer as dúas mãos, os teus problemas, súas preocupacións, súas dúbidas, súas lutas. Aquí está a graza de Deus, e Deus promete coa súa graza cubrir cada necesidade. Que así sexa na vosa vida tamén. Que Deus vos abençoe. Moito obrigado.